Moi boas, Adolfo Muíño Sánchez, alcalde de Rianxo. Se non me equivoco, desde o ano 2011. Goberna, gobernou nesa primeira legislatura en coalición co Partido Socialista, nesta última en minoría. Pero bueno, a pesar de estar en minoría, creo que saíron moitas propostas adiante. Non, a pesar de estar... Sí, a verdade que sí. Bueno, vamos a falar do Concello, pero sobre todo de Rianxo, non? De todas as iniciativas que se levan a cabo en Rianxo e como está na actualidade unha vila mariñeira, de importantes intelectuais, non? Berce de Castelao, Manuel Antonio, entre outros, non? Despois xa me dirá todas esas bondades que ten Rianxo e que descoñecemos os que non somos dali, ainda que creo que seguro que as coñecemos, porque Rianxo é un concello que leva a Galicia como emblema, e a rianxeira que non a canta, non? Pero bueno, vamos a empezar, antes de nada, por a política do concello. Como se presentan as próximas eleccións? Despois de dúas legislaturas en minoría, como será? Pensa gañar? Bueno, vamos a intentarlo. Eu creo que todos intentamos, de alguna maneira, mellorar os resultados que obtivemos. Desde o BNG e o Grupo de Goberno, vamos a intentar, efectivamente, agrandar un pouco o número de concelleiros que obtivemos. Presentámonos, pois, co aval do traballo feito nestes 4 anos e nos 4 anteriores. Só o que podemos comprometer é constancia, traballo, saber efectivamente que somos un grupo dialogante, que podemos chegar a acordos, ás veces de legislatura ou de mandato, outras veces pois acordos puntuais, como foi desta última vez, e facer un pouco do interese de Rianxo a bandeira, que eu creo que non é só mérito do Grupo de Goberno, sino que tamén é mérito dos grupos da oposición, pois anteponer ás veces pois, os intereses de Rianxo, sacar adiante propostas que ten tamén o seu mérito. Pois vamos a empezar entón por unha cousa que me chamou moito a atención, é que as contas están saneadas. Creo, se non me equivoco, que a deuda é cero euros. A deuda bancaria. Como se consegue eso? Bueno, consíguese ás veces con traballo tamén, e con, digamos, de alguna maneira, apretarnos o cinto para algunhas cousas, ir facendo os deberes tamén económicos, a complicidade tamén da cidadanía, que é importante para que teña un chisquiño de paciencia ás veces con necesidades que igual non se cubren no primeiro ano e cúbrense no segundo ou no terceiro, é dicir, esa paciencia, esa sintonía tamén é importante. A débeda, sempre o decimos, non era tanto por presentar un currículum de débeda cero bancaria, non, senón, basicamente, o que nos permite agora, que temos que facer frente a varios retos importantes, pois dispoñer da capacidade de concertar novamente créditos. Algúns falaremos, supoño, ao longo da entrevista, e é un pouco por iso. Ter débeda cero implica que agora vas a un banco e hai capacidade de que che volva a prestar diñeiro a 10 anos aproximadamente para poder encarar proxectos. E esa é un pouco a realidade do asunto, a ser autónomos para poder encarar proxectos novos e retos de futuro. O xa que falamos de economía, Rianxo é un concello eminentemente que vive da pesca. Como está este sector? Como levan da pesca, sobre todo, de baixura, de familias. Sí, efectivamente. Aí hai varias modalidades, por así decilo, de pesca. De pesca vives en Rianxo porque hai dúas industrias de conserva onde está mayoritariamente mulleres contratadas facendo un importante traballo. Eu creo que un pouco a sintonía de que a conserva sí que está tendo uns objetivos máis ou menos económicos e interesantes, por tanto hai mantemento deses centros de traballo. O sector do mexillón está perdoando a marea vermella que ven ás veces cada verán. Nestas dúas últimas campañas, tamén polo coñecemento que teño, pois tamén foron frutíferas. Logo sí que donde está habendo bastantes problemas é no marisqueo de apé e o marisqueo a flote, donde incluso no que sería a pesca artesanal. Furtivismo, ás veces problemas de producción en zonas outrora moi ricas, como son os lombos de Ulla, e logo tamén a falta de diferenciación ás veces que teñen as autoridades de Bruselas ou de Madrid para comprender a realidade da pesca artesanal. Falo da modalidade do xeito, por exemplo, ou bou de vara, que elles fan tratamento a ese tipo de pesca como se fora unha grande pesquería ou unha grande flota, cando son núcleos familiares
que non deberían ter nin siquera as mesmas requisitos legais, pois a nivel de recursos sanitarios dentro do propio barco ou potencia das motoras, bueno, pois unha serie de requisitos que ás veces non, ou a propia cota das capturas, non? Como axuda o Concello a este sector? Bueno, un pouco intentando estar detrás sempre de calqueira tipo de reivindicación. Nos temos ido cando foi do xeito, sobre todo a Bruxelas, para que comprenderan que é unha pesca sustentable, que non que se pesca cando hai, se non hai, non esquilma, e que estamos falando de varias familias e non estamos falando en ningún caso dun grande barco. Por poñer un exemplo, un solo barco que vai ao cerco, pois ás veces nun solo lance ou nun solo traballo, pois prácticamente fai tanto como toda a flota artesanal da xouba ou da sardiña. Non? É para darnos conta da dimensión. Un solo barco pesca tanto como todos xuntos os outros. E ás veces o tratamento, digamos, legislativo é o mesmo, e non pode ser, ten que ser totalmente distinto. Xa que falamos de industria e tal, construís un polígono que está en fase de ocupación. Podía falarme das iniciativas que teñen para este polígono industrial? Ben, nos non somos os donos do terreo, é unha empresa pública donde ten 85% o Ministerio de Industria de Madrid e o 15% a Xunta de Galicia. Non? Entón, non somos os donos do terreo, sí, do que son os viais e as zonas verdes, pero nos interesa moito o que é a dinamización do polígono. Non? Entón, bueno, aí foi un pouco ir vendo como iba medrando a implantación de empresas. Neste momento está comprado o 33% das parcelas e delas pues, un 20% aproximadamente estaría ocupado neste momento. Non? Nos, enseguidinha, nos abrazamos a iniciativa da Xunta de ser Concello Emprendedor, de aí que haxa unha serie de iniciativas alrededor de temas de fiscalidade que poden chegar ao 95% dos impostos municipais rebaixados para as empresas que se queiran implantar, pero ademais, bueno, sempre apoiamos pois, cambiar a luz LED, traer a videovixilancia ao polígono, instalar unha rede separativa que neste momento estea conectada á rede do Concello hasta que a propia depuradora do polígono sexa rentable en función do número de empresas. É dicir, foronse tomando toda unha serie de actuacións e logo campañas de publicidade en diferentes medios, sobre todo comarcais da zona, para impulsar a compraventa e que saiban que tamén existen esas bonificacións. É dicir, que aínda que non somos donos do terreo e non podemos decir rebaixo esta parcela, sí que estamos intentando desde o Concello, pois botar unha man a quen e favorecer a implantación, que eu entendo que debe ser o futuro. E vamos vendo como pouco a pouco van caendo e cada ano pois instalas unha ou dúas empresiñas ali e é un traballo pois de anos, non que tampouco é hai varas máxicas para que tira para diante e empresa, non. No. Bueno, dotar un concello de infraestruturas, de servizos, parece ser que é a tarea sempre dos alcaldes e sobre todo en concellos, bueno, concellos pequenos en concellos grandes. Vamos a hablar de algunhas destas infraestruturas ou servizos. Por exemplo, había unha reivindicación dos veciños que creo que xa é unha realidade, que ha comprado o Pazo do Rianxiño para ter ali un centro de día para maiores e incluso unha unidade de Alzheimer. Cando estará en funcionamento? Porque estamos na fase de compra. De compra. Ahora hai que amañalo, sí. Non? Sí, efectivamente, bueno, estamos na fase de compra, nos vindeiros días tomaremos de alguna maneira posesión do diñeiro necesario a través dun crédito. Lembro o que falamos antes, debe de hacerlo para poder acometer proxectos. Non? Este é un caso, evidentemente, hai unha cantidade que vai satisfacer basicamente o Concello de Rianxo a través dun crédito de 10 anos e vai implicar a compra. A compra formalizarase, imagino, que en 15-20 días aproximadamente. Esta mesma semana asinamos o acordo coa entidade bancaria, facilitarános, polo tanto, o importe e a partir de aquí pois, abordar o proceso de compra. Logo virá unha fase difícil que é, vamos a poñernos de acordo como xestionamos isto, que tamén é algo moi importante. Aí queremos que haxe un bo estudio de viabilidade para saber como acometemos esas tarefas. A unidade de Alzheimer tamén estaba recabando do Concello pois, un espazo para facerse. Pensamos, bueno, é por que non usar estas instalacións que son grandes abondo como para permitir o uso simultáneo no centro e con bueno, unhas prestacións boas para acollela. E incluir tamén este proxecto, destinar os fondos públicos pois, para tamén facer a restauración. Logo virá, hai compromiso pois, tamén da Diputación de apoiarnos tamén algo na compra, algo tamén no que é a reforma,
tamén da Xunta que ve con bons ollos que ao final, si ben non apoia moito o que é o centro de día, sí, a unidade de Alzheimer. Entón, bueno, se non se saca por un lado, polo menos intentaremos efectivamente que se implique na outra, na reforma, e sobre todo poñernos de acordo coa xestión, un plan de viabilidade que nos diga como nos movemos, donde, cara onde debemos ir, si empresas, si persoal municipal propio. Eso tamén queremos que o dea o estudo, que nos dea ese estudo de viabilidade para evitar pues, sorpresas no futuro, ¿no? Entonces aínda queda un, pero bueno, pouco de tempo, o que es, ¿no? O que é bonito é que efectivamente que el Rianxo vai sair ao paso dunha reivindicación dos veciños e vai adquirir un ben patrimonial de primeiro calado como este pazo, a un importe que podemos pagar e podemos soster no futuro. Oxalá, pois tamén, pois, nun prazo ou nun ano, pois poidamos estar falando xa de encarar a xestión. Non? Outra das reivindicacións é o Club de Xubilados, que estaban nas instalacións da Lonxa. Sí. E agora, como a Lonxa non é do Concello, que pertence a Portos, teñen que deixar esas instalacións que lle van a dar. Vanlle dar o edificio do Liceo, onde están servicios, creo que son servicios do Concello, non? Sí, o edificio Liceo comprouse, era unha instalación tamén, un edificio con tres plantas, que estaba en desuso porque había unha sociedade que o quixera deixar. Entón, o Concello foi adquirindo porque nos queríamos montar ali realmente o Centro Social de Rianxo, que tampouco o tiña, non? Entón, comprou no Concello, foi nos restaurando os poucos, e ahora mismo hai tamén dos investimentos importantes, un ascensor exterior para favorecer a accesibilidade das tres plantas, e estamos resolvendo a accesibilidade da primeira planta directamente desde a rúa. E queríamos que funcionara como centro social. Entón, é dicir, os xubilados de Rianxo en xeral van ter un espazo donde ir, donde instalarse, donde xogar a súa partida, donde estar tranquilos, ler o seu xornal, cunha pequena cafetería que vai dar servizo a cidadanía en xeral. Non? Entón, entendemos que ali hai un equipamento que é susceptible de que os maiores de Rianxo tomen posesión del e donde estean a salvo de calqueira avatar futuro. Aquí non haberá que pedirlle o a Portos ou a Cofradía ou a ninguén. Vai haber un local para os maiores. Propios xa hai conserxes, estamos facendo todo o posible. Poden estar tranquilos nese senso, sí. Que unha ubicación van ter. Non quita para que a nos non nos gustou especialmente que os quitaran do lugar onde estaban. Era un sitio onde estaban un grupo, que non é unha asociación de xubilados, estaba ben ali. Non entendemos que os quitaran ou que intentaran subir un alugueiro un pouco abusivo pensando en alguna cousa que non é raro. Foi raro o proceso de botalos dali, ninguén quería botalos. Entón, bueno, non, pero non o Concello resolve. Resolve, pero con dificultades, porque isto leva tempo e non estaba pensado que fora para sacalos dali. Non. Outro problema, máis que problema, outra cousa que xa creo que se vai resolver é a restauración das antigas casas dos mestres, non, para facer ali vivendas sociais. Sí. Como vai este proxecto? Pois neste momento estaban poñendo as placas das duchas e determinado mobiliario, estaban tamén con restauración exterior e poñendo ventás. Isto é un proxecto moi bonito, bonito no sentido de que sae o paso dunha necesidade que hai, que é dunha vivenda de baixo aluguer en Rianxo, que non había, e nos intentamos acollernos pois, a un programa da Xunta de vivendas baleiras para poñer en alugueiro tasado, sempre menos de, creo que a Rianxo correspondía de menos de 250, 300 euros. Este é un proxecto bonito no sentido que restaura uns edificios bellos, en desuso, que poderían ir para a demolición se non se actúa sobre eles, céntricos, e os pon a 8 familias neste momento desfavorecidas de Rianxo, que non poden pagar un grande alugueiro, pero si teñen capacidade de pagar un alugueiro mínimo. E entón, nese senso, poñer en funcionamento isto é bonito. Para min é un proxecto que gusta especialmente por esa relevancia de sair o paso dun problema. Ademais, supoño que en Rianxo a vivenda non está precisamente barata. O ser un concello de costa, sí, sempre, nos verán sempre, sí, supoño, sí, que moitas serán segundas vivendas, non, para xente que non reside ali. Era dificultoso, E entón este proxecto sae o paso diso. Agora mesmo está restaurando as 4 primeiras vivendas. Hai compromiso tamén para restaurar os 2 baixos e usar o equipamento social, e a través tamén da Xunta buscamos agora as outras 4 que tiñamos tamén disponibles, co que
en principio, nun ano, dous anos seguramente, pois teñamos 8 vivendas de alugueiro a disposición de outras tantas familias de Rianxo que cumplan os requisitos de tipo económico, de familia numerosa, ou etc., e que van ter unhas vivendas novas a ese prezo. Co seu ascensor, co seu equipamento tamén de enerxía, tamén estufa, calefacción a través de peles. Quero dicir, é un proxecto que é ilusionante e neste momento están traballando xa, digo, nas 4 primeiras para ao longo deste ano xa dispoñar delas. Empezamos falando de que Rianxo, que non coñece Rianxo, non? Que non pasou por ali, estuvo na playa, no casco antigo, creo que Rianxo é coñecido no mundo enteiro, non? Pero quero que vostede me diga, que me conte as bondades que ten Rianxo. Bueno, as bondades de Rianxo moitas teñen que ver coa xente, que é xente acolledora, xente que lle gusta ensinar Rianxo, que está orgullosa de Rianxo e que se ofrece, que acolle. En ese senso, pois, é un concello tremendamente amistoso e amigable coa xente, non? E hai moitísimas cousas que ver, que facer. Intentamos ao longo destes anos tamén que fora un concello con dinámico no eido cultural, facer oferta prácticamente todos os fins de semana, oferta cultural no auditorio de Rianxo, un pouco, e sobre todo tamén no verán, que hai máis tempo pois, para pasear, para delecer, e ese son cousas que se ven. E ás veces aparecen pois, elementos que se descoñecía, pois hai un paseo fluvial precioso, falamos de Rianxo Costa, pero, sin embargo, a parte dos paseos pola costa, hai un paseo nun río limpísimo, como é o río Té, que son prácticamente 8 kilómetros que se pode percorrer desde que nace a morrer, a encontrarse co mar, e é un paseo que dís, bueno, pois isto é destas latitudes, pois sí, é a través dun bosque de ribeira moi, moi bonito, non? E logo, xa digo, a nivel patrimonial é un concello pois moi, moi, moi xeneroso, un importante legado tamén de megalitos, un antigo castelo que tamén se restaurou a través de fondos europeos e que está para ser ensinado, que foi derribado, emparentado coa rocha, coa rocha daqui de Santiago, desas fortalezas que tamén caeron cando foron as loitas irmandiñas, non? E hai moitos elementos que ver, e sobre todo, xa digo, xente moi acolledora, que lle gusta ensinar e que enseguida te acolle e ao final estás como en familia vivindo de Rianxo. Non? E eu creo que un dos principais atractivos é precisamente isto. Bueno, falamos das bondades de Rianxo, do pasado, do presente, pero hacia onde vai o Rianxo do futuro? Bueno, o Rianxo do futuro pasa, falámoslo antes un pouco, que é buscar maior ocupación do parque empresarial, que se instalen máis empresas que axuden a traballar un pouco, un novo porto deportivo, que hai a actual directiva do porto intenta tamén sacar adiante un proxecto que creo que pode ser algo que dinamice, que estea chamado tamén a ter un papel importante. Rianxo prácticamente garante pois, 300 días ao ano de navegación a vela, non? E iso é moi importante. Iso prácticamente son as nosas rías son riquísimas nese sentido. Non sei, eu creo que non se dá algo parecido en ningún outro lado. Pois ten 300 días que se pode navegar, non? É espectacular, non? E hai unha potencialidade, a cercanía de Santiago, de Compostela, pois tamén para favorecer que sexe un lugar de segunda residencia ou incluso para vivir con outra tranquilidade e podas traballar pois, na contorna e, sobre todo, iso, esperar a nosa oportunidade. Un concello tamén que ten instalacións educativas pois, prácticamente novas, como foi un plan de restauración das escolas unitarias, é dicir, que hai elementos para que as familias podan vivir con tranquilidade en Rianxo, traballar, aunque sexa ás veces fora, pero, sobre todo, tamén en Rianxo da man do futuro polígono. E eu creo que esa é unha chamada. E logo un concello, xa digo, que cae ben, que sona, que ten unha historia e un pouso que o fai un pouco distinto, non? Diferente aos demais, alo menos. Podíamos decir casi que universal, sí, que sí? A Rianxeira é o segundo hino. Cando veu Bruce Springsteen a Santiago, o seu concerto que deu nun dos Xacobeos, o tema galego de referencia que colleu, como fai noutros sitios, foi a Rianxeira. Pois cantemos moitas veces a Rianxeira, que siga a Rianxeira polo mundo,
Señor alcalde, señor Muíños, hasta aquí chegou a nosa entrevista de hoxe. Moitas grazas por vir e moita sorte nas próximas eleccións. Gracias ao Correo por convidarnos a falar de Rianxo nos medios. Moitas grazas. Gracias.